Para a memoria da Comuna. Pasáronse 40 anos desde que se proclamou a Comuna de París. Seguindo o costume, o proletariado francés honrou con comicios e manifestazóns a memoria dos homens da Revolución de 18 de marzo de 1871. No final de maio, voltará a levar coroas de flores ás tumbas dos comuneiros fusilados durante a terríbel Semana de Maio e a xurar ante aquelas tumbas que luitará con firmeza até lograr o triunfo completo de súas ideas, até dar por cumprida a obra por eles legada. Por que, pois, non só o proletariado francés, senón o de todo o mundo, rende homenaxe aos homens da Comuna como aos seus precursores? Cal é a heranza da Comuna? A Comuna surxiu de maneira espontánea, ninguén a preparou de modo consciente e sistemático. A funesta guerra con a Alemaña, os sofrimentos do asedio, o desemprego operario e a ruína da pequena burguesía, a indignación das masas contra as clases superiores e as autoridades, que demostraron unha incapacidade absoluta. A xurde efervescencia no seio da clase operaria, descontente de súa situación e ansiosa por un novo réxime social. A composición reaccionaria da Asamblea Nacional, que facía temer os destinos da República, foron as causas que concorreron con outras muitas para impulsionar a populación parisiense para a revolución do 18 de marzo, que puxo de improviso o poder nas mans da Garda Nacional, en mans da clase operaria e da pequena burguesía, que adherira aos operarios. Foi un acontecemento histórico sen precedentes. Até entón, o poder tiña estado en xeral nas mans dos latifundiarios e dos capitalistas, quer dicer, de seus mandatarios, que constituían o chamado goberno. Despois da Revolución do 18 de marzo, cando o goberno do señor Thiers fuxiu de París coas súas tropas e a súa policía e os seus funcionarios, o pobo ficou dono da situación e o poder pasou para as mans do proletariado. Porén, na sociedade moderna, o proletariado, avasalado no económico polo capital, non pode dominar na política, se non rompe as cadeas que o atan ao capital. Daí que o movemento da Comuna debería adquirir inevitablemente un matiz socialista, quer dicer, debería tender ao aniquilamento do dominio da burguesía, da dominación do capital, á destruición das propias bases do réxime social contemporáneo. No seu inicio, tratouse de un movemento heteroxéneo e confuso ao extremo. A ele somáronse tamén os patriotas coa esperanza de que a Comuna renovase a guerra contra os alemáns e levase a un desenlace venturoso. Apoiáronlo tamén os pequenos loxistas, en perigo de arruinamento se non se adiase o pagamento das letras vencidas e dos alugueres, adiamento que lles era negado polo goberno, mais que a Comuna os concedeu. Por último, no comezo tamén simpatizaron en certo grado con ele os republicanos burgueses, temerosos de que a reaccionaria Asamblea, a vilanaxen, os brutos latifundiarios, restablecese a monarquía. Porén, o papel fundamental neste movemento foi desempeñado naturalmente polos operarios, sobre todo os artesáns parisienses, entre os cales se espallara, nos últimos anos do Segundo Imperio da Franza, unha intensa propaganda socialista, estando moitos deles incluso filiados á Primeira Internacional, Asociación Internacional dos Traballadores. Unicamente os operarios gardaron fidelidade á Comuna até o fin. Os republicanos burgueses e a pequena burguesía non tardaron en afastarse dela. Uns asustáronse con o carácter revolucionario socialista do movemento, con o seu carácter proletario. Outros afastáronse dela cando viron que estaba condenada a unha derrota inevitable. Unicamente os proletarios franceses apoiaron a seu goberno sen temor nen desmaio. Só eles luitaron e morreron por ele, quer dicer, pela emancipación da clase operaria, pel un futuro millor para todos os traballadores. Abandonada polos seus aliados de onten e sen contar con ningún apoio, a Comuna tiña de ser derrotada inevitablemente. Toda a burguesía francesa, todos os latifundiarios, especuladores da bolsa e fabricantes, todos os grandes e pequeños ladróns, todos os explotadores, uníronse contra ela. Coa axuda de Bismarck, que puxo en liberdade 100.000 soldados franceses, prisioneiros dos alemáns, para esmagar a París revolucionaria,. Esta coligazón burguesa logrou confrontar con o proletariado parisiense, os campoñeses atrasados e a pequena burguesía de provincias, e cercar media París con un anel de ferro. A outra mitade fora cercada polo exército alemán. En algunhas cidades importantes de Franza, Marsella, Lyon, Saint-Étienne, Dijon e outras, os operarios tamén intentaron tomar o poder, proclamar a Comuna e acudir en auxilio a París, pero tais intentos logo fracasaron. E París, que fora o primeiro lugar a desfraldar a bandeira da insurrección proletaria, quedou abandonada ás súas propias forzas e condenada a morte. Para que unha revolución social triunfen, son necesarias polo menos dúas condizóns: un alto desenvolvemento das forzas productivas e un proletariado preparado para ela. Contudo, en 1871 non se deu ningunha desas condizóns. O capitalismo francés encontrábase aínda pouco desenvolvido. A Franza era entón un país de pequena burguesía, artesáns, campoñeses, loxistas, etc. Por outro lado, non existía un partido operario. A clase operaria non tiña preparación e non pasara por un largo treino e na súa masa sequer había noción totalmente clara de cales eran os seus obxectivos e como se poderían alcanzalos. Non había unha organización política seria do proletariado, nin grandes sindicatos nin cooperativas. Entretanto, o que faltou principalmente á Comuna foi tempo, desafogo, para percibir ben como ían as cousas e emprender a realización do seu programa. Apenas ela puxo mao á obra, o goberno, entrincheirado en Versalles e apoiado por toda a burguesía, desencadeou as hostilidades contra París. A Comuna tivo de pensar, primeiro que nada, na súa propia defensa, e até o final mesmo, que ocorreu na semana de 21 a 28 de maio, non houbo tempo para pensar seriamente en nada máis. Por certo, apesar dessas condições tão desfavoráveis e da brevidade da sua existência, a Comuna teve tempo de aplicar algumas medidas que caracterizam bastante seus verdadeiros sentido e objetivo. Substituiu o exército permanente, instrumento cego em mãos das classes dominantes, pelo armamento de todo o povo. Proclamou a separação da Igreja do Estado, suprimiu a subvenção ao culto, quer dizer, o soldo que o Estado pagava aos padres, e deu um caráter estritamente laico à instrução pública, com o que assestou um rude golpe aos soldados de batina. Pouco foi o tempo que deu para se fazer algo no terreno puramente social, porém esse pouco mostra com suficiente clareza o seu caráter de governo popular, de governo operário. Foi suprimido o trabalho noturno nas tarefas, foi abolido o sistema das multas, consagrada pela lei com que se vitimava os operários. Finalmente, foi promulgado o famoso decreto de entrega de todas as fábricas e oficinas abandonadas ou paralisadas pelos seus donos às cooperativas operárias, com o fim de se retomar a produção. E para sublinhar, como se disséssemos, o seu caráter de governo autenticamente democrático, proletário, a Comuna dispôs que a remuneração de todos os funcionários administrativos e do governo não fosse superior ao salário normal de um operário, nem passasse em nenhum caso dos 6.000 francos anuais, menos de 200 rublos ao mês. Todas essas medidas mostravam com farta eloquência que a Comuna constituía uma ameaça de morte ao velho mundo, baseado no avassalamento e na exploração. Essa era a causa de porque a sociedade burguesa não poderia dormir tranquila enquanto o Conselho de Paris ostentasse a bandeira vermelha do proletariado. E quando a força organizada do governo pudo, afinal, dominar a força mal organizada da revolução, os generais bonapartistas, esses generais batidos pelos alemães e garbosos frente a seus compatriotas vencidos, os Rennenkampf e Meller-Sakomelski franceses fizeram uma matança como jamais se vira em Paris. Cerca de 30.000 parisienses foram mortos pela soldadesca enfurecida, uns 45.000 foram detidos, executados logo muitos e desterrados ou enviados a trabalhos forçados milhares deles. No total, Paris perdeu 100.000 filhos, entre os quais se encontravam os melhores operários de todos os ofícios. A burguesia estava satisfeita. Agora acabou-se com o socialismo, por muito tempo, dizia o seu sanguinário chefe, o diminuto Thiers, quando ele e seus generais afogaram em sangue a sublevação do proletariado de Paris. Mas de nada serviram os grunhidos desses corvos burgueses. Não passariam ainda 6 anos da derrocada da Comuna, ainda se achavam muitos dos seus lutadores em presídio ou no exílio, quando em França se iniciou um novo movimento operário. A nova geração socialista, enriquecida com a experiência dos seus predecessores e em absoluto desencorajada pela derrota que sofreram, recolheu a bandeira caída das mãos dos combatentes da Comuna e levou-na adiante com firmeza e valentia ao grito de Viva a Revolução Social! Viva a Comuna! E 3 ou 4 anos mais tarde, um novo partido operário e a agitação levantada por este no país obrigaram as classes dominantes a pôr em liberdade os comuneiros que o governo ainda mantinha presos. Honram a memória dos combatentes da Comuna não só os operários franceses, senão também o proletariado de todo o mundo, pois aquela não lutou por um objetivo local ou nacional estreito, senão pela emancipação de toda a humanidade trabalhadora, de todos os humilhados e ofendidos. Como combatente de vanguarda da Revolução Social, a Comuna granjeou a simpatia onde quer que sofra e lute o proletariado. O quadro da sua vida e da sua morte, o exemplo de um governo operário que conquistou e retivo nas suas mãos durante mais de 2 meses a capital do mundo, e o espetáculo da heroica luta do proletariado e os seus padecimentos depois da derrota, têm levantado a moral de milhões de operários, têm alentado as suas esperanças e têm ganho as suas simpatias para o socialismo. O troar dos canhões de Paris despertou do seu profundo sono as camadas mais atrasadas do proletariado e deu em todas as partes um impulso à propaganda socialista revolucionária. Por isso, não morreu a causa da Comuna. Por isso segue vivendo até hoje em dia, em cada um de nós. A causa da Comuna é a causa da revolução social, é a causa da completa emancipação política e econômica dos trabalhadores, é a causa do proletariado mundial. E neste sentido, é imortal.